Por tanto, emprendíamos un camiño que se ten demostrado un camiño donde non hai paradas, donde non hai retrocesos, donde non hai atallos, e donde hai que ser moi profesional para mellorar, para seguir mellorando, para ser eficiente, para ter unha das mellores sanidades públicas de Europa. A sanidade pública galega chegou no ano 2016, na data que nos atopamos, producto de ese camiño que se iniciou alá pola por os finais da década dos 80, que se consolida no inicio da década dos 90, que é capaz de transitar o século e agora xa e nesta segunda década do século XXI dicir que temos unha sanidade que se pode comparar con calquer lugar máis occidental interpretando occidental como máis avanzado do mundo. 100.000 personas pasan diariamente polas consultas. 100.000 personas. 4.000 urxencias nos hospitais, 2 millóns de consultas telefónicas. 4.000 urxencias nos centros de saúde, 500 urxencias nos eh, servicios de urxencia hospitalaria, pois eh, probablemente máis de medio millar de intervencións cirúrxicas todos os días, Eh, pois nada máis e nada menos que unhas 11.500 consultas ademais das 100.000 primarias as 11.500 consultas nos hospitais eh, se atenden pois nada máis e nada menos que a máis de 2.600 personas Como se pode comprobar, fixemos un novo Servicio Galego de Saúde Esa é, Sería, na miña opinión, a conclusión daquel Servicio de Saúde do ano 90 o Servicio de Saúde do ano 2016 probablemente quedemos nomes, pero do punto de vista hospitalario estamos nun novo Servicio galego de saúde. Se si miramos e eh, votamos unha ollada, o número de centros de saúde tiíamos 36 en 1990. Temos agora 393. E a medida que se poñan en servizo os que están finalizados, son deles galeras na proximidade de aquí, pois pues, estaremos ao redor de 400 servizos de saúde en 91 puntos de atención continuada. Creo que tamén damos unha mostra de como fixemos un novo servicio de saúde desde o punto de vista de atención primaria. Tuvemos que comprar moitísimo equipamento. Eh, hoxe temos prácticamente un parque de equipamento novo ou seminovo, hai cousas que todavía temos que cambiar, pero están compradas, novos aceleradores lineales, novos equipos de resonancia magnética, 29 eh, tomógrafos computerizados, boa parte a maioría dos eh, mamógrafos digitais adquiridos creo que fixemos un gran eh, eh, aposta pola tecnoloxía